mañá Boiro será a capital do cinema escolar. O Festival Olloboi celebra unha nova edición tras recibir arredor de 70 curtometraxes de 3 países e presentar unha nova categoría. O Festival Olloboi, dedicado a promocionar o audiovisual nas aulas, chega á súa edición de 2026 cunha participación de renome. Arredor de 70 curtometraxes realizados por escolas, aulas e colectivos moi diferentes, pero con algo en común: as gañas de crear, contar historias e compartir cinema. A mirada está posta no día de mañá, 22 de maio, xa que será o momento no que se leve a cabo a esperada gala final a partir das 6:30 da tarde na Abadía de San Enrique. Este ano recepcionamos en torno a unhas 70 pezas aproximadamente, de 3 países diferentes, porque recibimos pezas de varios centros de toda a comunidade autónoma galega, tamén de varios puntos de España, a facer especial fincapé este ano en que recibimos varias curtas da Arxentina e tamén de Portugal, que vimos xa dende fai un par de anos establecendo con eles tamén esta dinámica. Creamos un premio exclusivo que lle chamamos Olloboi PT para dar cabida e recepción a todas estas pezas que proveñen de Portugal. O evento comezará coa proxección dos curtometraxes elaborados polos centros educativos de Boiro, seguida da presentación dos traballos creados durante a mañá en tempo récord na actividade Muchachada Matiné. Ás 7:30, Sabela Hermida e Mario Brión conducirán a entrega de premios, acompañados pola Escola de Música de Boiro. A mañán vanse desenvolver actividades en Boiro durante todo o día. Pola mañá recepcionaremos a todos os coles no Centro Social de Cabo de Cruz, aí dará comezo a Muchachada, crearánse pezas audiovisuais con coles de distintos puntos de Galicia e nada, logo ao mediodía trasladaremos o chiringuito da Retorta, ali realizaremos a montaxe para despois pola tarde na Abadía de San Enrique facer a entrega de premios. Esta entrega de premios estará conducida por Sabela Hermida e Olaxón Mario. Dende o Concello de Boiro destacan que se trata dun festival audiovisual do que se sinten moi orgullosos e co que seguirán colaborando de aquí en adiante, xa que se trata dun evento máis que consolidado no calendario cultural do municipio. Nós desde o Concello humildemente colaboramos sempre no que nos solicitan, pero sí que facemos o posible para que isto se siga celebrando e non perdamos este evento audiovisual que se celebra no noso Concello, como xa ben dixen, hai máis de 15 anos e que é un festival que está máis que consolidado e que pon de manifesto a importancia e o traballo e esforzo que hai sempre detrás de calquera evento de audiovisual que se celebra, non? Ou que se realiza. Un total de 22 curtametraxes compiten polos premios Olloboi, que porá o broche final a unha xornada de cinema, creatividade e festa en Boiro. A gala rematará coa tradicional cea e unha festa que promete prolongar o espírito cinematográfico noite adentro.